últimos anos estamos celebrando os centenarios, estes como se acabo de decir, a morte de Curros, os Xogos Florais. É unha exposición que foi moi interesante, que foi sobre o libro galego, onde con un só folleto extendido en abanico, por un lado e polo outro, os libros principais da nosa literatura están impresos aquí. Pero todos eses editores ímolos ver no cemiterio. Dicir, no cemiterio ímos recordar a historia do libro galego. E, curiosamente, son, ademais, cronistas da cidade da Coruña. O primeiro, Andrés Martínez Salazar, compañeiro de Curros. O segundo, cando morre, Eusenio Carré Aldá. E, a continuación de Carré, pois os César Bamón. Dicir que todos estes cronistas, editores, son, ademais, pois, os que fan os que imprimen os libros, as revistas e os periódicos. As Irmandades da Fala son as reinas de toda esa dinámica. Aquí tamén van fundar as editoriais, que dixemos antes, Mar e Nós. Aquí tamén van fundar as súas compañías de teatro, aquí van as representar, van as imprimir, sacan as novelas esas del arte que continúan nos. Eu creo que hai unha continuación natural, generacional, entre o regionalismo e o nacionalismo. Así que podemos ver incluso no espacio da Praza de Mariano.